Hola. Xa están aquí. Están aquí. Aí estedes. Son- Podedes vir por elas ao pregunteiro, ao preguntoiro. Preguntoiro. Si non sabedes onde é o preguntoiro, preguntades. Correcto. Con Santiago. Santiago de Compostela. Pero tamén na web, vos xa sabedes, se sodes fans de Nikis. Sodes de Nikis, e do a partir de Facebook, agora sabedes de andar por Cantarello, internet. Xa comprades a través de internet. Así que a partir de hoxe, aí tedes, para a familia, por regalo de cumpleaños. Mira de que género. Mira que género. Esto es como decía miña boa, mira que género. Esto non se gasta na vida. Esto nunca. Y mira que impresión, Mira. Que impresión che Xa dou? está. A ver, que impresión che dou a ti? Impresión moi boa. A min a xente de Nikis, a verdade que unha impresión parecen vos Porque o que fixeron foi coller isto e pum, así, para así e despois van, claro, isto é pon a XXL. Hai nos máis pequenos e van dando así. Bueno, é un marcho, Esto é o programa Como se hace, de Difusión Española. Pois aí está. Pois que vos queredes? Vamos, que temos que marchar, que ten que cerrar a tienda. Veña, chao, Ai, Vamos, chicos. bueno, foi caer a miña, pois, e iso que é de mellor calidad, Aí.